Pero quen sodes? Somos 3 reis magos. Que? Que somos 3 reis magos. Metedes vos nunha corte ás 2 da mañán? Pois vai unha merda de magia. Somos astrólogos. E vimos do Oriente. E por riba, con caralladas. Queremos louvar o neno. Queremos postrarnos ante il. Postrarvos? Menuda tella que levades. Fora, fora, liscade, veña. Verme a min con trangalladas. Veña, liscade. Non, temos que louvalo. A louvar a outra parte, monas. E aunos unha estrela. E houvos unha botella, liscade. Non, temos que velo, traemos non. agasallos. Ouro, incenso e mirra. Vaites. Habelo dito antes. Está aí. Desculpen a desorde. E logo, iso da mirra que? Un bálsamo moi valioso. Un bálsamo? Como que un bálsamo? Vai do chanchar. Que? É un animal perigoso, bulide, guindade polo penico. Que non. Que sí, é un verme. Non, é un emplaste. O bálsamo é un verme. Ou será que o soñei? Bueno, con que vos sodes astrólogos, non? E el que? Que signo é? Capricornio? Capricornio. E como son os capricornios? É o fillo de Deus, o Mesías. O rei dos xudeus. Por que é Capricornio? Non, porque é el. Claro, porque senón habería moitos. E como se vai chamar o neno? Brian. Louvamos-te, ó Brian, Brian, Señor de todos nós. Louvamos-te, Brian, e ao Señor noso Pai. Amén. Fan isto moi a miúdo. O que? Louvar por aí. Non. Bueno, outro día que pasen por aquí veñan a vernos, E gracias polo ouro e o incienso. A mirra podes ya levar a outro, non me importa. Gracias, ata loguiño, gracias. Que paveros, non é? Estaban tronados, pero... Oia, para aquí. Pero que fan? Pero non era o deus de...